Despois das dúas primeiras edicións celebradas no concello de Carnota, a Mostra Internacional de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo chega a Outes. E faino por unha forte aposta realizada polo concello por este tipo de eventos, de cara a promocionar e dar a coñecer o municipio, non só na nosa comunidade, senón tamén en todo o mundo, polo seu carácter internacional. Para nós é un auténtico reto poder celebrarlo aquí. É unha oportunidade para poñer a Outes no mapa, un dos nosos grandes lemas, un dos grandes obxectivos, non? Que se coñeza Outes, que se fale de Outes e que se saiba os moitos atractivos que ten o noso concello, non? E ademais, sabendo, como sabemos, e dándose a circunstancia de que esta mostra de cine documental pois ten carácter internacional, co cal se todo vai ben e as circunstancias o permiten, pois imos a ter visita de directores de Francia, polo menos de Portugal, posiblemente tamén, non? A mostra desenvolverase os días 30 e 31 de outubro e 1 de novembro, en dous escenarios principais, a Casa de Cultura e o Náutico do Freixo. Eses días desenvolveránse diferentes actividades que incluirán proxeccións, exposicións, mesas redondas e talleres. A mostra segue en liñas xerais unha liña programática centrada e comprometida co medio ambiente mariño e coa pesca sostible. A mostra sigue ca súa liña, ca súa filosofía, que é a pesca artesanal e o medio ambiente mariño, producións de todo o mundo que incidan en esas características, e este ano temos outra vez unha cantidade de obras que crecidas, o sea, crecimos un pouco con respecto ao ano anterior, é unha mostra homoxénea, pero tamén heteroxénea. De alguna maneira facemos un repaso xeográfico desde a Patagonia, desde Chile, hasta pasando por as Azores, por a Costa da Morte, hasta a Bretaña francesa, basicamente, non? Para coñecer con máis detalle a programación de actividades da mostra, os interesados poden consultar a web maresdafindomundo.gal. Como en anos anteriores, o evento conta tamén co patrocinio da Deputación da Coruña.